Gente que non sei que grupo foi ou se foron varios que entenderan esta iniciativa como un fronte común contra a exclusión social. Creo que polo menos o Partido Popular entendeu así. Pero que sucede? Que nos, que a fronte común contra a exclusión social a entendemos dende a xustiza social, non só con medidas puntuais. Polo tanto, nese sentido, as medidas presentámolas como un conxunto. Falouse tamén de programa electoral, de programa de goberno, que é un programa de mínimos. É un programa de mínimos que entendemos para que é necesario para poder atallar esta situación. Só con aprobar algunha das medidas pódese, sí, paliar a situación de algunhas persoas. Por iso non o menospreciamos e por iso valoraremos a votación por puntos, sobre todo se vostedes se comprometen a sacar adiante ese decreto que me dixo que ían apoiar ese punto, sacar adiante ese decreto que regule a lei de inclusión social. Porque que eu teño aquí, por exemplo, podía traer moitos exemplos máis, unha carta que se lle remite dende a Defensora del Pueblo a plataforma Stop Desafiuzamentos do Barbanza, no que xa lle preguntaran en 2014 se queixaban de que a Xunta non desenvolvía esa lei, pois no 2016 siguen indicando dende a Dirección Xeral de Inclusión Social que dispón xa dun primeiro borrador inicial xa elaborado que está en proceso de análise. Levamos anos en proceso de análise. Se vostedes se comprometen a sacar ese decreto, quédalles un mes para poder aprobar o que se deriva desta moción, porque se trata neste período de sesións, valoraremos a votación por puntos, polo menos neste punto. Pero para nós entendemos todas estas iniciativas como un programa, como un conxunto. Moi ben o definiron ambos grupos do BNG e do PSDG, que lles agradecemos o apoio a esta iniciativa, en la que seguramente se baixamos a desgranar cada un dos puntos terían matices. Por iso estamos tamén dispostas a transaccionar co Partido Socialista as dúas enmendas, aínda que a primeira xa lle digo que seguramente non aceptaremos, a mellor podemos chegar a un punto, e a segunda transaccionala, porque nós, aínda que non respetamos o que se fixo en 2010, nin estamos de acordo coa involución política que se produciu, pero cremos que neste momento é a nosa responsabilidade, dende logo dende En Marea, imos por toda a carne no asador para iso, de ter un programa de mínimos para facer un rescate social, ter un programa de mínimos que significa trasladar esa maioría que cremos que hai social e que hai e que así está evidenciado nas Cortes Xerais cunha maioría parlamentaria que o permitiría nun goberno de progreso que polo menos deteña as políticas máis lesivas contra a cidadanía. E así que presentamos esta segunda parte da iniciativa, porque ten un apartado referido ás políticas que se poden impulsar dende a Xunta de Galicia e outra na que instamos ao Goberno de España, na que, entre outras cuestións, se pide derrogar evidentemente a reforma laboral do 2012, que foi un dos factores principais da precarización do noso mercado de traballo, que é un dos factores fundamentais da vulnerabilidade e do risco de pobreza da infancia. Polo tanto, medidas de mínimos, rescate social, poñámonos de acordo, é posible, por En Marea non vai quedar.